idea era un poco cruzar mi origen con la vila de Rianxo, que bueno, Rianxo tiene como mucha relación con Argentina, que es mi país de origen. La figura femenina representa a la riancheira, que se escribió y se reprodujo por primera vez en Buenos Aires. Un poco mezclar ahí las dos culturas que me atraviesan, vamos. Pois o mural o fixen un pouco preguntando a temática a un veciño que había ali, non, que me pasou no contacto. Falou dunha lenda do Pozo Bastón, que é unha fervenza que hai ali na aldea de Buía. 3 mouras que estaban atrapadas no río e que para liberalas o pai lle dixo a outra persoa que tiña que botar 3 bolos de pan e conseguir sacalas dali. Traballo así, como se fora un puzzle de cores, dende esa fragmentación para conseguir chegar un pouco a esa imaxe final, non, da historia. O meu mural conta a historia das mulleres do mar, a fortaleza que hai que ter, todas as mulleres que están detrás. A miña familia ven do mar, o meu avó tiña un barco, o meu pai era mariñeiro, a miña nai traballaba tamén para o barco. Eu creo que tamén homenaxeo moito a miña nai tamén neste caso. A representación é a dunha moza, muller, que nos mira tamén cun xesto empoderado e desafiante de alguna maneira.